Entonces, que unha vez chamaron, foi ver unha casa, e viu a casa tan pobre, cheia de buratos, e con neno que estaba débil e tal, que parecía que non lle daba leite, e que pasaba? Averiguar. Unha culebra que lleva mal o leite a nai, e non se enteraba a nai, que facía tan suave que a nai dormía, que che parece? Anda nai. Oíste iso? Sí, xa. Cando a nai dormía, pois a serpiente iba a chupar o leite e pois non tiña por neno, chamaba neno. E o neno morría de fame. Hasta o coño dixo, claro, que tiña que arreglar eso. Outro este médico de Negreira, que era o sogro de Parto de Vera de Negreira, pois deu acordo que así para Venezuela que non morrera. Entonces chamaron para ir a unha muller para iba a dar a luz, que naqueles tempos era moito lujo. Que a mí non me chamaron ao médico para nacer. Chamaron a Josefina, que era a maior, pero nin a mí nin a ermitas nada. O pai que dan espabilado. Entonces, pois, bueno, este médico chamaron tan para dar luz e acabou de, bueno, de sacar o neno e acomodar. E os pais dixeron, bueno, a ver canto non vais cobrar, nos cobre moito. E dixe, bueno, saca de aí, non é nada, colleu, vai o médico, toma a carteira, e naqueles tempos, non sei se 20 ou 40 pesos lle dou, creo que 40 pesos. El médico al paciente. Claro, ao matrimonio que non, que acaba de dar o matrimonio non, tolle el carto do seu bolsillo, 40 pesos. Dixe en España, va. En sanidade, solo por rico.